Benvidas e benvidos ao Museo a Porta Pechada. Desta volta imos falar dunha das pezas que compoñen a colección arqueolóxica do Museo de Pontevedra. A peza que temos aquí, a estela funeraria de Vilar de Sarria. Pero antes de comenzar a falar un pouquiño máis sobre esta peza, quería explicarvos que é unha estela funeraria. Pois é un monumento empregado para recordar, para lembrar o defunto. Debemos ter en conta que na cultura romana o recordo do defunto é fundamental, porque se deixamos de visitalo, de levarlle ofrendas, pode desaparecer para sempre. As estelas funerarias que atopamos na Galaecia romana adoitan ter tres elementos comuns. O primeiro estaría colocado na parte superior da estela e sería unha serie de imaxes ou de símbolos relacionados co mundo da morte, co mundo funerario, como medias lúas, rosetas, pontes ou arcos. Na parte da metade da estela aparecería o campo epigráfico, que se lle chama, é dicir, a inscrición, o texto. E digamos a parte máis importante, porque nos achega moitísima información sobre esa persoa, sobre ese pasado. Gracias a ela podemos saber, por exemplo, o nome do defunto, cantos anos tiña cando morreu, ás veces o seu lugar de procedencia, o seu estatus social, e tamén saber máis sobre as súas crenzas. A terceira parte sería unha parte que non acostuma a estar traballada, xa que iría colocada no chan para suxeitar a estrutura. Que pasa? No caso da estela de Vilar de Sarria, non temos ningún destes tres elementos, e penso que por iso é unha peza moi especial, unha peza digna de dedicarlle uns minutiños para coñecela máis. Datada no século II da nosa era, atopouse fronte á igrexa de Vilar de Sarria, na provincia de Lugo, xunto a outros elementos como restos dunha columna, partes dun muiño ou ladrillos. É bastante habitual atopar este tipo de pezas, este tipo de monumentos, que se teñen reutilizado para facer outros edificios, como igrexas, altares, muros, e por iso non debe extrañarnos, non? Que se atopen deste xeito. No caso da estela de Vilar de Sarria, como xa vos comentaba, ten varias peculiaridades. A primeira delas é que unha estela bifronte, é dicir, está traballada, como veremos, polas dúas caras. Soamente coñecemos tres estelas bifrontes en Galicia. As tres atopáronse na provincia de Lugo, de feito bastante achegadas unhas a outras. A segunda das súas peculiaridades é que, como vedes, non conserva ningunha inscripción, é unha estela anepígrafa. O que non sabemos é se sempre foi así, se nunca levou inscripción, ou se co paso dos anos, dos séculos, a inscripción perdeuse. O feito é que ningunha das tres estelas bifrontes que conservamos levan inscripción. Pensamos que, neste caso, as palabras calan para que fale a imaxe, que é do que hoxe quero falarvos un pouco máis polo miúdo. Como sabedes, para empezas de épocas tan remotas ou tan afastadas de nós como a estas, a veces é complicado que exista solamente unha teoría ou unha explicación. Por iso, hoxe, quero falarvos das diferentes interpretacións que se lle deron a esta estela. Comenzamos polo anverso, que é esta parte que podedes ver aquí, e digamos a parte máis fácil de interpretar. Nela, pénsase que temos representada un matrimonio, unha parella de difuntos. É interesante porque aparecen representados vestidos a romana, el con toga, ela, con estela e pala. A pala sería unha especie de chal que vai suxeito no hombro esquerdo por un alfinete ou por unha fíbula. O reverso, e do que imos falar agora, ten diferentes explicacións e quizá é a parte máis complicada de descifrar. Xa temos diante o reverso da estela de Vilar de Sarria. Nel podemos ver varios elementos. O que primeiro nos chama a atención é a embarcación. Nela vemos o mástil, as velas e os seus catro tripulantes. Podemos pensar que este é a personaxe principal, xa que os outros tres miran cara a él. Pero a embarcación non navega soa, sino que vai acompañada por estes dous animais. Na parte superior temos unha águia que leva un peixe entre as garras e na parte inferior vemos un golfiño. Sobre esta imaxe temos varias
teorías, varias explicacións posibles das que hoxe vos falar. A primeira delas, a primeira interpretación que se lle deu a esta estela é que representaba a historia ou a lenda de Ulises e as Cereas. Neste caso, o personaxe principal sería Ulises e a águia sería unha Cerea. Xa que no mundo clásico podemos lembrar que as Cereas non serían como as nosas Cereas de agora, non? Mitad muller, mitad peixe, senón que serían mitad muller, mitad ave, normalmente águia. Que lle pasa a esta teoría? Por que é desbotada por moitos expertos? En primeiro lugar, porque Ulises nas representacións soe aparecer atado o mástil ou mostrando algún tipo de resistencia. Por outra banda, a águia ou serea neste caso soe representarse de forma colectiva, non somente unha serea, senón o máis normal é que se representen de tres en tres. E ademais, no caso da estela non podemos afirmar que sea unha serea e non unha águia, porque xustamente a parte superior a que nos revelaría a natureza desta figura está rota. E por iso non podemos afirmalo. De ser a representación da historia de Ulises e as Cereas sería única, xa que non atopamos outras representacións nas que apareza Ulises sen atar e aparezca solamente unha Cerea. A segunda explicación, a segunda teoría, é a que di que a embarcación representa o oficio do defunto. Neste caso, sería mariñeiro ou tripulante. Esta idea está reforzada pola forma da embarcación, que no mascarón de proa ten a forma dun cisne ou dun anátida, que é o tipo de mascarón que levaban as embarcacións romanas de carga ou de transporte, a soneraria navis. Que pasa nesta teoría cos animais? Pois tamén terían o seu papel. Por unha banda, poden ser interpretados como representacións dos elementos. O golfiño representaría o mar e a águia co peixe entre as garras representaría a proximidade á terra. Pero a esta explicación podemos darlle outra volta. E os animais serían psicopompos. Que un psicopompo é un guía, un ente que acompaña as almas dos defuntos cara ao máis alá. Neste caso, a embarcación podería ter o mesmo sentido, xa que é bastante habitual representar o tránsito ou o camiño do mundo dos vivos aos mortos como unha viaxe en barco. Por último, a terceira explicación está relacionada co cristianismo, con símbolos cristiás, xa que tanto a águia como o golfiño son símbolos que podemos atopar nas catacumbas romanas e en outras sepulturas cristiás. No caso da águia, sería a representación de Cristo que leva o peixe entre as garras, o peixe sería a alma do defunto ascendendo os céos. Aínda que tamén a águia podería figurar para reforzar a idea de romanidade, porque, como sabedes, a águia era un dos símbolos do Imperio Romano. O golfiño tería un significado similar. O golfiño xa no mundo clásico é algo que rescatan ou que seguen utilizando os cristiás, era un animal que daba boa sorte, era amigo dos navegantes, non? Amigo dos humanos. Neste caso representaría a Xesús como guía ou acompañante das almas dos defuntos ou das persoas que están en perigo de morte. E ata aquí a explicación da estela de Vilar de Sarria, as tres teorías principais que nos explican o seu significado, e por iso agora queremos saber cal é a vosa teoría preferida.